Ola a todos e todas e benvidos á miña nova canle de YouTube sobre videoxogos narrados exclusivamente en galego, chamada MSP Video Games. Con este vídeo sinopse ou recensión deste xogo chamado Cosmotie, como ben podedes ler no seu rótulo, que como curiosidade é unha nave espacial que podemos construir e ca cal poderemos enfrentarnos durante a partida. Ademais, cabe salientar que este xogo é totalmente gratuito e non ten grandes requerimentos de tarxeta gráfica, dado que, como podes ver no rótulo, as naves teñen un estilo de deseño gráfico sinxelo, pero totalmente funcional e dinámico. Eso sí, se queredes poñer no terreo de xogo moitas naves ao mesmo tempo, e sobre todo se son naves con moitas pezas, tedes que ter en conta que iso vai consumir recursos do vosso procesador. E con iso hai que ter cuidado porque cantas máis naves que vamos poñer, mellor procesador vamos a precisar. Outro punto de interese deste xogo é que conta cunha xa relativamente grande comunidade de modders, é dicir, de xente que fai voluntariamente extensións do contido do xogo, por suposto tamén gratuito, os denominados mods. Si descargáramos algún do foro, teríamos que vir aquí, darlle a instalar mod, buscar o ficheiro do mod, e unha vez o instaláramos apareceríamos aquí e premendo neste botón poderíamos activalo. Estes son os que veñen por defecto no xogo. E nada, sin máis dilación, vamos a botarlle unha ollada. Vamos a xogar unha nova partida. A ganancia vai ser pequena. Vai a ser... Para empezar a usarmos o xogo, creo que vamos usar o modo creativo. Este sería o modo campaña ou supervivencia, ou como querades denominar, no que teríamos a principal diferencia é que temos límite de dinheiro e que os inimigos xa están no mundo, mentras que no modo creativo temos que colocalos a máis. Escollemos unha galaxia pequena e vamos a los. Vale, aquí estamos. Como podedes ver, esta é a nosa galaxia, formado por 3 sistemas estelares orbitados por distintos planetas. Ahora mismo nos estamos no planeta máis próximo, Suernio 2, da estrela Sigma Tripper. Salimos da visión galáctica e vamos a construir unha nova nave. Aquí temos as naves iniciais entre as que podemos elixir para empezar a partida no modo supervivencia. Eu só escoller esta, pero se pode escoller das 3. Estas son todas as naves que nos podemos, todos os modelos que están incluídos no xogo e que nos podemos atopar como naves inimigas. Son un bo número deles, hai bastante variedade, algunhas son un pouco extrañas. E estas son naves que diseñei. Pero para que vexades de que vai o xogo un pouco, vamos a facer como se empezáramos unha nova partida de supervivencia. E aquí temos a nave, unha das 3 naves iniciais. Como vemos, temos aquí unha misión de construcción para añadirlle novas pezas, se temos dinheiro. Aquí no modo creativo non temos esa limitación, o sea que poderíamos construir sen ningún tipo de límite máis alá da potencia de procesamento do noso ordenador.
Como vedes, temos unha vista externa da nave, así sería como a verían os inimigos, e como vamos a ver nosas naves dos nosos inimigos. E esta é a visión interna, para que vexamos máis claramente o que pasa dentro da nosa nave. Aquí poderíamos personalizar a nave, cambiando o color das letras, poniendo de letras, símbolos e tal. Todo é un pouco xa para que queira personalizar moito as súas naves. E agora vamos ensinar unha das partes máis interesantes do xogo, que é a de construcción, por suposto. Como vedes, aquí temos 7 apartados: armas, municións, almacéns de munición, defensas, tanto blindaxe como equipos de loita contra incendios, damos extintores e material contra incendios, torres de defensa e un escudo. Isto xa é tecnoloxía futurista. Temos a cabina de mando, que xa ven colocada por defecto, un propulsor pequeno que en principio funciona con combustibles químicos, por exemplo hidracina e cousas similares. O mediano, o grande e o motor FTL, o motor Faster Than Light, é dicir, un motor que nos permite facer saltos como na serie Star Trek a través do espacio-tempo e aparecer noutro lugar. Neste caso son saltos a calquer parte desta galaxia, aínda que canto máis longe queramos ir, máis combustible nos gastará. Aquí nos aparece a barra de combustible, pois estamos no modo creativo. Aquí habitacións para o personal e unhas cintas transportadoras para que este poida moverse máis rápido, un reactor e un almacén de baterías, unhos sensores para aumentar o radio de alcance das nosas armas, que podamos ver o inimigo antes de que el nos detente, e partes estructurais para ampliar a nosa base sin añadir armadura, algo máis lixeiro e barato. E vamos ensinar como se construiría. Por exemplo, con esta ferramenta simplemente eliminamos o que non nos interesa. Podemos poñer isto mismamente aquí, parece ver, que é unha arma que funciona, como podemos ver na descripción, con enerxía, ou seja, que ahora van a tener que os nosos tripulantes traer a enerxía do reactor, porque ao parecer leva unha especie de batería, estructura con batería, e leva a enerxía, e uns cantos tripulantes terán que vir aquí a manexar. Despois temos aquí un cañón, a munición se fabrica nesta fábrica de munición, valga a redundancia. A cal lle podemos poñer, se queremos, un almacén de munición para que xa teñan guardada aquí e non teñan que traer directamente da fábrica. Como vedes aí, almacenan algo de munición e cando a precisen xa poden usar directamente. Teríamos tamén unha fábrica de misiles e, por suposto, o lanzador de misiles. Pero como podedes ver, teñen que colocarse de maneira que a tripulación teña acceso. Por exemplo, eu así tería acceso
Por poder podemos colocarlo así porque os misiles son teledirixidos, non van solo en línea recta, o sea que poderíamos colocar isto así e en principio non pasaría nada. E agora o que seguramente é máis futurista das armas que temos aquí é o escudo este. Para colocar o escudo, como vedes, non podemos poner donde digamos, sino que ten que ter este espacio. Ten que ter este espacio aquí baleiro para que poda funcionar. E con iso, cando chegue enerxía, como vedes aparece aquí diante un escudo de cor azul. Esa zona vai estar protegida dos disparos inimigos. Sin embargo, o escudo irá perdendo forza a medida que reciba impactos hasta que se desactive e terá que volver a traer enerxía para recargarlo e que volva a funcionar. O momento que os inimigos poderían aproveitar para atacarlo, ainda que o mesmo podemos facerlo. Para acabar cos escudos inimigos temos esta arma de aquí, un aspecto de lanza un pouco extraño, pero como vedes non podían estar no mesmo lugar, por tanto podemos facer a mover isto para aquí, e podemos mover as portas que podemos colocar a gusto e según vayamos vendo que fan falta. E a ver como poderíamos colocar desde sí o lanzador de misiles de manera que non es interferencia, vale. Pues todo lo que podemos hacer es esto, cambiarlo de posición, ¿vale? Así creo que podría funcionar. Sí, como pueden ver así sí que hay acceso. Un acceso que no me gusta mucho como está feito, pero bueno, hay acceso, que é o importante. Lo poderíamos colocar agora aquí, visualmente. E isto aquí, este outro motor donde estaba, tamén. Como vedes aquí, isto está en vermello, esta barra que é a tripulación, a liña vermella é a tripulación mínima, estamos por debaixo dela, e a verde é a recomendada. Que teníamos que facer para solucionar ese problema? Pois poñer habitacións para a tripulación, por exemplo aquí e aquí. Con iso xa teríamos máis, pero necesitaríamos ainda unha boa cantidade dela. Nos podemos poñer... Teríamos que facer ampliacións. Da nave. Como estas ampliacións, por exemplo. E con iso xa vedes que nos aproximaríamos á liña verde, que é a tripulación recomendada. E a barra xa está, por iso, de cor verde. Porén, como vedes, de enerxía sí que andamos un pouco menos cortos. Para solucionar iso, poderíamos colocar outro reactor. ¿Dónde? Pois boa pregunta. O seu sería poñerlo, por exemplo, aquí, para que lle poida chegar enerxía de maneira máis directa ao escudo, que é unha das estructuras por detrás desta arma que máis enerxía consume da nave. Pero claro, a nave non pode funcionar sen unha cabina do piloto, que poderíamos colocar aquí. Pero para iso temos que retrasar estes botores. Non é unha parte importante do xogo é diseñar unha boa nave. Eso tamén involucra, primeiro, que os reactores os podes poñer separados e ver xuntos como posición mellor. Porque unha nave alosa ou a do inimigo é derrotada cando son destruídos todos os seus reactores. E iso pode pasar ou ben porque lle provoquemos danos que provoquen un incendio,
para isos casos están estas cabidas con material antiincendios para que a nosa tripulación poida extinguilo, que deberemos colocar da maneira máis estratégica posible, pero intentando que non bloqueen a circulación, porque como vedes só poden ter unha porta, mientras que outras estructuras como, por exemplo, a sala do reactor teñen varias portas posibles. Aquí seleccionamos unha porta e colocámolas según consideremos. Non estou seguro, pero creo que se temos cantas máis portas teñamos, máis rápido se propagan os incendios. O sea que hai que poñer as portas suficientes para que os nosos tripulantes poidan moverse dar demasiados rodeos, pero tamén o número máis baixo posible para que os incendios non se propagan tan rápido en caso de iniciarse. En canto o ben polo incendio que provocamos nas nosas armas ou ben pola destrucción directa dos reactores, tanto da nosa nave como da inimiga, esa nave queda inhabilitada en perde a loita, o combate. Que o combate veremoslo agora, sin moito tardar. Pero outra cousa importante a ter en conta é que sempre temos que ter motores, que xa vimos que son estes de aquí, estes e estes, e orientados en todas as direccións do espazo. É dicir, estes teñen que estar aquí e aquí para que a nave poida rotar sobre si mesma. Estes dous teñen que estar aquí para que a nave poida frear cando está avanzando hacia diante, e estes para que poida avanzar hacia diante, propiamente dito. Ten que haber sempre motores ou propulsores en todas as direccións para que a nave se mova de maneira axeitada e non teña que dar mil voltas e maniobras extrañas que nos fagan perder tempo e lle den ventaxe ao inimigo. Entonces vou a diseñar unha nave que crea que pode enfrentarse a combates sinxelos e amosomolo agora, vale? Vémonos un momento. Vale, creo que xa temos unha nave preparada para o combate. Por suposto, toda esta construcción física en pausa, pero podemos facer sin ningún problema, sin estar en pausa incluso a gran velocidade, e así vemos como a nosa tripulación se afana en preparar todo, en repoñer munición. Como vedes, solo para que vexades como funcionan polo que hai cintas transportadoras que lle permiten aos nosos personaxes moverse máis rápido. Ao poñer o cursor sobre estas estructuras vemos a vida que lles queda. E nada, a poñer un inimigo a poder ser un non demasiado forte. Por exemplo, esta nave mesmo ben. Poñémola aquí, dicimoslle que sea un bárbaro que ten inteligencia artificial. Espera. Normal, para que non lo poña especialmente difícil. Esta nave agora mesmo creo que é un pouco peor que a nosa, pero non debe ser o peor. Como vedes, o movimento é sinxelo. Podemos dicir a nosa nave que se poña aquí, aí ou aí, tendo a seleccionada, que a selección está seleccionada cando aparece o círculo. Podemos seleccionar algunhas armas concretas, é dicirle que apunte. Por exemplo, podemos seleccionar só o cañón a dicirle o cañón que apunte a unha parte concreta, pero se non, podemos ter a nave e dicirle
que veña a atacar a esta. Ao recibir a orden ponse de cor vermella a trayectoria. Como vedes, este será o punto no que nos encontremos. Vamos a baixar a velocidade, recomendable durante os combates por dos motivos: para non perderse a acción e tamén porque así o xogo laguease menos, sobre todo cando xa temos unha boa formación de nave, porque si podemos construir ou comprar varias naves e con elas facer unha formación e estrategias de ataque un pouco máis elaboradas que esta. Como vedes, son os misiles que son de división parabólica. Este é o láser que está facendo aí o mismo que un láser industrial de corte. Los creamos invisibles, tenemos que transportar a nuestra tripulación. O escudo aguanta bastante, Ahí así sufrimos unos cantos daños que podemos reparar incluso durante el combate, eso es curioso. La nave esta está sufriendo, que por cierto, que se me olvidó enseñarlo, podemos dirigir a nuestra nave que ataque como parte concreta. En este caso, por ejemplo, o reactor, que ataque exclusivamente hacia el reactor. Como vedes, ao romper o reactor, a nave estoupou. Nós tamén sufrimos algúns daños, pero xa os reparamos, estamos aí frenando. E agora vamos a ensinar como van as formacións. Por exemplo, sería, por estar en modo creativo, coller aquí, por exemplo, esta nave. E agora sí, seleccionamos estas dúas naves e dicimos formación en línea, punta de flecha, ou a nave central retrasada e as naves laterais máis hacia diante. Para dúas naves eu recomendo alinear, foi bastante ben. Por suposto, podemos levar por separado, de que un ataque por diante e outra por detrás. É unha mostra que é perfectamente válida. Pero a punta de flecha tanto hacia diante como invertida, que se pode chamar así, son máis aconsellables para cando tens 3 ou 4 ou máis naves. Como vedes, ao mandarles esa formación, sempre intentarán moverse mantendo, incluso atacarán intentando manter a formación, achegándose así, a pesar de que teñen distinta potencia de propulsión, intentando manter o mismo ritmo. Vamos a ver unha cousa que tamén é interesante. Para iso teño que editar rápidamente esta nave. Aquí poñerme o motor de salto para que vexades como son os saltos, que tampouco son nada do outro mundo, pero o estendo as dúas naves seleccionadas, damos a visión do sistema e dicimos, por exemplo, saltar aquí. Aquí non nos vai costar nada por estar no modo creativo, pero no modo supervivencia costaríanos 26. Tanto máis grandes sean as naves, máis masa e máis les costa moverse. Polo subespacio, interespacio, como lle querades chamar. Temos que esperar a que os motores de salto das dúas naves se carguen, dependendo do seu peso, da súa enerxía e eficiencia, porque tamén teñen os motores eficiencia. Como vedes, xa temos as dúas e as dúas listas e saltamos.
Na comunidade de modders tamén se fan traduccións e, aínda que este xogo está en inglés, tamén tens traduccións ao castelán, aínda que esa teñen que actualizala, e ao portugués. Galego en si non, pero si portugués. E máis varias en portugués, que vos deixarei na descripción deste vídeo por se vos interesan descargalas. Ademais, tamén vos deixarei na descripción o link de descarga do xogo. Vale, vou a sacar outra nave máis. Que lle vou decir que... sí. Vale, está ben. E vamos a collerlle a formación de punta de flecha, por exemplo. A nave máis pesada ponse no medio e as máis lixeiras ponse nos laterais. Así suele ser sempre. E aquí, se damos aquí, podemos facer as nosas propias formacións. Estas son predefinidas, pero podemos facer as nosas propias formacións ou decidir que cerren a formación. Despois de cada salto, a formación rómpese. O sea que cando saltamos e chegamos a unha nova órbita de algún destos planetas, pois temos que volver a decidir que fagan a formación, se nos interesa. Vale, agora vamos a poñerlle inimigos á súa altura. Que poderíamos poñer? Pois, por exemplo, bueno, a ver, onde vai ser o grande e imponente, pero que represente algunha amenaza. A ver, así que pode ser interesante, como vedes aí diseños moi chulos. Eu non sei, quero unha baratiña para que... esta vez, por aquí. Esta vai ser inimiga, por suposto. Barbaria e... normal. E agora a nosa formación de naves dicimoslle atacade a este inimigo. Como vedes, a inteligencia artificial a veces va... normalmente escapa de ti, sobre todo si te queres unha nave máis poderosa. Facemos a pausa e dicimos que canto chegue que poidan, ataque directamente ao reactor. Como vedes, o diseño desta nave vai enfocado á defensa. Pois ten varios escudos para... bueno, próximamente podemos darlle máxima velocidade, que é o 4x. E agora, para o combate en sí, baixámoslo á metade. Hai hasta un cuarto de velocidade normal. Como vedes, os escudos están se volvendo de cor cada vez máis vermella ou máis rosada e acaban caendo. E aí víase o encono de incendio. Aí vemos que se están queimando e prácticamente destruídos. Aí quedou unha parte flotando, pero que non ten ningún tipo de control, sempre non é importante. E ainda así a nosa nave van a destruir completamente. Se deron entre elas, os aliados non se deben atacar. Despois deste combate, como vedes, teríamos que reparar. Neste caso sería unha reparación de 3803, que non é demasiado, sería bastante barato, sufrir poucos danos. E nada, este é o xogo. Espero que vos resultara de interese. Se queredes ver máis deste xogo ou incluso se ve unha serie, non olvidedes de dicirvos nos comentarios deste vídeo. Ademais de apoiarme como gústame. E se este canal os parece de interese, suscribíndovos.
E nada, ata o próximo vídeo. Adeus.